Esto está para ti, e para Paulo. Veñen os colegas. Bon día e moito obrigado por estardes hoxe aquí nesta conferencia de prensa posterior a unha reunión que acabamos de ter entre unha delegación do BNG en que participamos a nosa portavoz Ana Pontón e máis eu e unha delegación da CIGA encabezada polo seu secretario xeral Paulo Carril en que tamén estiveron Susana Méndez e Paco Sío. Unha reunión que tiña por obxectivo por en común a valoración que o Bloque Nacionalista Galego e a Confederación Intersindical Galega, ou a central sindical mayoritaria no noso país, temos en relación coa modificación da normativa laboral que se produciu o pasado, por aprobación do Consello de Ministros, o pasado día 28 de decembro. E falamos de modificación da normativa laboral porque a primeira constatación é evidente, non é unha derrogación da reforma laboral, nin dado PSOE, nin siquiera dado Partido Popular. É, como en algún momento recoñeceu a propia ministra, unha actualización que muda moi pouquiñas cousas e que, sobre todo, e o máis grave, mantén os elementos máis lesivos da reforma do Partido Popular. Non modifica, por exemplo, nada do que ten a ver coa facilidade para o despedimento, co abaratamento dos despidos, coa autorización da autoridade laboral para os despidos, para os despedimentos colectivos para os seres, cos salarios de tramitación, coa prevalencia dos convenios de ámbito estatal ou mesmo coa prevalencia dos convenios de empresa sobre os de sector, excepto nos salarios, mas non en todo o resto. Por tanto, estamos diante dun claro incumprimento dos compromisos establecidos polo Goberno e polos partidos que o conforman, un incumprimento das promesas electorais e dos compromisos, mesmo daqueles asinados por escrito, que supón, entendemos, para moitísimas persoas, evidentemente para os traballadores e traballadoras que se van ver afectados, mas tamén para todas aquelas persoas que confiaban en que ese goberno de coalición supuxesen políticas diferentes, vai supor unha decepción e unha nova frustración, desde logo unha decepción e frustración que o Bloque Nacionalista Galego e que o nacionalismo galego non está disposta a asumir sen dar a batalla para que realmente haxa mudanzas en positivo que supoñan recuperar os dereitos laborais arrebatados por as anteriores reformas. E, ademais, o máis grave, e entendemos que iso será tamén máis un elemento de decepción, é que existía e existe unha maioría parlamentar, no caso de que PSOE e Podemos estivesen de acordo, evidentemente, existirían apoios parlamentarios suficientes para proceder a aquilo ao que os partidos do goberno se comprometeron, que é unha derrogación total, íntegra, das reformas laborais. E agora vémonos nunha situación que non deixa de ser paradoxal, e é que a dereita a que fala ben da reforma laboral. Aí temos declaracións de Ciudadanos, que ademais parece disposto a dar apoio parlamentar, declaracións de José María Aznar e da FAES dicindo que non está mal esa reforma laboral porque preserva a maior parte da reforma do PP, do vicepresidente da COE, por exemplo, Lorenzo Amor, que di claramente que esa modificación mantén 95% da reforma laboral do Partido Popular, da que foi ministra de Traballo Fátima Báñez, etc., cunha dereita que non ve con maus ollos esa reforma laboral e con as forzas políticas e sindicais que realmente estamos por derrogar a reforma laboral nunha posición claramente
crítica como non podería ser de outra maneira. No que ten que ver co trámite parlamentar, o Bloque Nacionalista Galego evidentemente non pode apoiar esta reforma, pero imos reclamar que se tramite como proxecto de lei para que haxa a posibilidade de modificala en positivo. Estamos tamén en disposición, xa falamos, por exemplo, pois con outras forzas políticas como Esquerra Republicana de Cataluña ou Bildu para facer unha frente común e para facela tamén cos sindicatos soberanistas. Evidentemente, o Bloque Nacionalista Galego, como decía, como resultado desta reunión, hai unha coincidencia de análise coa CIGA que nos levará tamén a unha coincidencia nas actuacións sociais, sindicais e políticas a desenvolver nese ámbito, sempre con ese obxectivo de que o que neste momento é unha frustración e unha decepción por esa non derogación da reforma laboral acabe conducindo pola presión social a que o Goberno, o PSOE e Podemos e a ministra de Traballo se vexan obrigados a derrogar realmente a reforma laboral. Pola miña parte nada máis, doulle a palabra a Paulo Carril, secretario xeral da CIA. Moi bo día a todos e a todas, feliz ano. Vimos de ter unha reunión con máxima representación do BNG como a través coa súa portavoz nacional e co seu portavoz no Congreso dos Diputados para constatar e poñer en común que estamos ante a non derogación da reforma laboral do 2012, da brutal reforma laboral do 2012, xa iniciada no ano 2010. Dúas reformas laborais que nos levaran a unha folga xeral polo que significaba de golpe de Estado aos dereitos dos traballadores e das traballadoras. E pese a todo o envoltorio e a propaganda coa que nos la presentan, estamos, entendemos nós, ante unha non reforma laboral que significa levar adiante unha modificación legislativa donde se quere consolidar a peor versión posible do que xa de por si era a reforma laboral do 2012, tendo en conta que pivota sobre dous aspectos para nós claramente negativos, como é, en primeiro lugar, que se pretende configurar un mercado laboral no que o despido camiña a ser casi libre pola facilidade que o empresario ten para leválo adiante e porque é absolutamente barato. Por lo tanto, estamos tendo en conta que a non derogación da reforma non toca estes aspectos e, en segundo lugar, que camiñamos a un marco no que se pretende crear unha realidade de permanente temporalidade e de inseguridade a través de diferentes cambios que se fan na tipoloxía de contrato, pero, en fin, e a contas, temporalidade, eventualidade e que agora se chama flexiseguridade, pero que non deixa de ser, como dicimos, estar na permanente temporalidade e precariedade. Mantense o poder absoluto da patronal a hora de tomar decisións de despidos individuais, despidos colectivos, de modificación sustancial das condicións de traballo e de descolgues salariais. Mantén a estrutura da negociación colectiva na que a prevalencia dos convenios estatais significa impedir ter e que os marcos propios de relacións laborais a través dos convenios autonómicos ou dos convenios provinciais que se teñen demostrado como unha ferramenta fundamental da clase traballadora para a conquista de dereitos e de melloras das súas condicións de traballo e donde, ademais, o protagonismo directo dos traballadores e das traballadoras a hora de definir as súas condicións de traballo vese absolutamente anulado con unha reforma que pretende prevalecer de forma agresivísima os marcos estatais da negociación colectiva, pero tamén de outros mecanismos que esta reforma contén a hora de regular as condicións de traballo, como son os famosos ERTE que se contemplan no artigo 47 bis desta reforma. Pero, por outro lado, tamén síguese mantendo a prevalencia dos convenios colectivos de empresa respecto dos convenios de sector. Só en os salarios, mas eso non é garantía de nada. Podémonos atopar con que, como dicíamos na reforma do 12, no mesmo polígono industrial, dúas empresas do mesmo sector de actividade que están en aplicación do mesmo convenio colectivo provincial
poden descolgarse a través dun convenio propio de empresa e neste caso poderán ter o mismo e deberán ter o mismo salario, pero non as mesmas condicións. Cobrarán o mesmo salario, pero nunha empresa traballaremos 50 ou 60 horas máis respecto da outra. Por lo tanto, en absoluto significa esta reforma, nin no ámbito que falábamos ata agora, nin neste, ningunha restitución de dereitos, pero tampouco ao recoñecimento de novos dereitos ante unha situación tan grave como a que temos no mundo do traballo, especialmente en Galiza, consecuencia da crise industrial, consecuencia dos procesos chamados de digitalización, de robotización do proceso productivo ou da chamada, mal chamada transición, que é máis de demolición. Estamos a ver como nos aspectos referidos á contratación a temporalidade seguirá campando as súas anchas. E aquí temos que denunciar o fraude que se pretende facer ao cambiar o concepto e a tipoloxía de contratos, mas non se pretende acometer unha real modificación legislativa que permita erradicar a precariedade ou a temporalidade. Apenas fan unha traslación ao ámbito destas normas do que xa por sentenzas judiciais se estaba gañando, preténdese a universalización do fixo discontinuo, pero tamén de consolidar, ampliar as posibilidades do que son as empresas de traballo temporal que xa desde o ano 94 están no mundo do traballo e temos denunciado que é auténtica mercadería de man de obra barata e vimoslo na pandemia como traballadores e traballadoras das ETTs foron vítimas do paro porque efectivamente as famosas medidas do escudo social non chegaban a eles nin a elas, pero tamén estamos falando de que se está fomentando a precariedade tamén a través dos novos contratos formativos, apiorando a condición do ingreso dos traballadores e traballadoras mozos e mozas, dos poucos que temos en Galiza que non teñan emigrado, seguirán sendo carne de cañón da explotación laboral, ademais, co seu complemento perfecto neste cóctel molotov da aprobación da Lei Orgánica da Formación Profesional, que o que significa é, a través desa falsa formación dual para integrar a mocidade no mundo do traballo, nin máis nin menos que é unha vía de buscar a precariedade laboral da mocidade que seguirá tendo baixos salarios e piores condicións de traballo. Aí está, nestes contratos formativos, o reflexo desa realidade xunto con outras modificacións que se plantexan nesta norma. Por outro lado, tampouco vemos que o convenio colectivo de actividade sexa un freno para as empresas na subcontratación. Aquí dáse unha porta de saída para que as empresas poidan seguir facendo fraude e poida seguir habendo discriminación salarial e de condicións de traballo a través de que as empresas multiservizos ou todas as empresas paradigmáticas da subcontratación, se teñen convenio propio, poderán seguir mantendo esa situación de discriminación. Por lo tanto, estamos ante cambios claramente insuficientes, inxustos, inexistentes, donde estábamos ante unha reforma mala, lévanos a que estexamos ante unha reforma a pior e, ademais, feita, entendemos nós, desde actuacións profundamente antidemocráticas, excluíntes socialmente, tendo en conta que se fai no marco do chamado diálogo social e a marxen dos ámbitos institucionais que as organizacións sindicais máis representativas temos dereito, entre elas a CIGA, ao mesmo nivel de representatividade a efectos dunha negociación ante un feito tan importante e que tantos anos leva desta longa década de reivindicación da súa derogación e que se torna, como dicimos, en unha gran fraude a través da non reforma e utilizando o diálogo social como o enterrador de dereitos, como temos demostrado. E parécenos sangrante que se pretenda seguir e se pretende aprobar de forma definitiva no Congreso dos Diputados, se xa nace con un vicio fundamental que é o carácter antidemocrático, porque se reduciu a unha negociación absolutamente falta de transparencia e de participación democrática dos axentes que deberan de estar presentes nela, preocúpanos que se pretenda seguir mantendo esta forma de actuar pretendendo que no Congreso dos Diputados pase sin ningunha posibilidade de debate. Por iso, a semana pasada interpelamos as forzas políticas nacionalistas e de esquerdas, as forzas soberanistas, a frenar este intento de golpismo a través desta forma de facer as cousas
pero a través deste contido entendemos nós negativo e injusto para as relacións laborais. Nos agradecemos poder ter este encontro co BNG e agradecemos tamén o apoio a esta mesma opinión, a esta mesma visión e a esta mesma reclamación de precisamente manter viva a necesidade de camiñar por unha verdadeira e auténtica derogación da reforma laboral para que permita a restitución dos dereitos roubados e permita a consecución de novos dereitos ante un mundo como o que estamos a vivir neste momento. Moitas grazas. E agora creo que vai falar Ana Pontón. Ben, pois, moi bo día a todos e a todas, moitas grazas. Aproveito tamén para felicitarvos este ano 2022, que imos empezar falando de un tema que é crucial, como é a necesidade desa derrogación da reforma laboral do Partido Popular, que tanto como falar de como recuperar dereitos e, sobre todo, de como camiñar cara a unhas relacións laborais, tanto en Galiza como no conxunto do Estado español, que deixen atrás os problemas estruturais que estamos vendo, que de paro, de precariedade, de falta de dereitos, de brecha salarial, en definitiva, que este nos parece que é un asunto central. Nese sentido, hai un feito que é moi claro, e é que o Real Decreto que aprobou o Consello de Ministros o pasado mes de decembro, a finais do mes de decembro, é un Real Decreto que non cumpre a promesa de derogación da reforma laboral do Partido Popular e, polo tanto, que o que vai a xerar é unha enorme decepción, porque vemos que non se cumpre un dos principais compromisos que adquirira o Goberno do Partido Socialista e de Podemos. Este compromiso foi non só enunciado en campaña electoral, foi asinado en compromisos de investidura, foi asinado de novo pois tamén con outras forzas políticas e nós estamos onde estábamos e é que esta é unha oportunidade que non podemos desaproveitar porque sabemos moi ben que a derrogación da reforma laboral do Partido Popular depende do que se faga ao longo das próximas semanas no Congreso dos Deputados e das Deputadas. Hai un texto que é decepcionante porque non cumpre con ese compromiso, pero é evidente que hai un percorrido no que podemos traballar para que realmente na tramitación dese decreto se cumpra coa promesa electoral de que se vai derrogar a reforma laboral do Partido Popular. Nós, desde logo, creemos que é moi grave que nun Consello de Ministros no que se sentan, en teoría, persoas que se declararon como o goberno máis progresista da historia manteñan o mesmo despido barato que o goberno do señor Rajoy e que manteñan os aspectos máis lesivos desa reforma laboral que supuxo con claridade unha perda de dereitos, máis precariedade e menos oportunidades tamén para as xeracións de xente máis nova. Nós, desde logo, entendemos que un lavado de cara non soluciona os problemas estruturais que temos deste ámbito, non solucionan a perda de dereitos dos traballadores e das traballadoras ao longo das últimas décadas, tampouco vai solucionar a dramática taxa de paro juvenil, nin os baixos salarios que están facendo que para moitos traballadores e traballadoras deste país, sobre todo xente nova, ser mileurista sexa a aspiración que teñen. Nós, desde logo, creemos que este é un debate de envergadura e que hai que elevar o listón, porque o que non se pode é intentar decirnos que temos que conformarnos co que hai ou que non podemos traballar para que realmente se cumpra con ese compromiso da derrogación da reforma laboral. Por eso nos decimos que este Real Decreto non só é decepcionante, sino que é unha oportunidade perdida, un compromiso incumplido, unha claudicación ante unha das partes, a patronal, que claramente se ve reforzada con esta negociación e que no fondo tamén esconde, e isto non é nada transparente e creo que hai que denuncialo, unha claudicación aos intereses de Bruselas a cambio de uns fondos Next Generation que finalmente van a acabar en máis de 4 multinacionais e que non van beneficiar aos traballadores e as traballadoras deste país. Nós sabemos moi ben que en moitas ocasións as cousas non son fáciles, pero as dificultades non poden convertirse na excusa para facer aquilo que é necesario. E é necesario derrogar a reforma laboral do Partido Popular para recuperar dereitos e para enfrentar os graves problemas que ten
tamén o actual mundo do traballo, porque evidentemente este Real Decreto é un parche que deixa intacta esa reforma do Partido Popular. Aí sigue a facilidade para os despidos colectivos, aí sigue non a facilidade para poder despedir, aí sigue a facilidade non para impoñer peores condicións laborais, aí temos tamén non como nin tan siquiera se recuperan dereitos como salarios de tramitación nos despidos improcedentes, ou aí vemos tamén como se mantén un marco estatalizador que impide que desde a negociación de convenios provinciais ou autonómicos se podan mellorar as condicións laborais dos traballadores e das traballadoras do noso país. Por lo tanto, nos entendemos que hai que traballar para cambiar ese Real Decreto e que o que teñen que explicar o Partido Socialista e Podemos é a súa negativa a que este Real Decreto se tramite como un proxecto de lei e que, por lo tanto, podamos na tramitación do Congreso derrogar íntegramente a reforma laboral do Partido Popular. Estamos ante unhas circunstancias nas que é clave que se cumpra a palabra dada á cidadanía e desde o BNG imos traballar nesa dirección para que este Real Decreto se tramite como un proxecto de lei e, por lo tanto, nas enmendas poda cumprirse ese compromiso da derrogación íntegra da reforma laboral que fixo o Partido Popular e, desde logo, creemos que para iso é imprescindible que todas as forzas nacionalistas, soberanistas e progresistas que hai no Estado español con representación no Congreso fagamos unha frente común para que esta non sexa unha nova oportunidade perdida e, sobre todo, para que esta sexa unha legislatura na que se cumpran os compromisos que se adquiriron coa cidadanía, no que un punto central era esa derrogación da reforma laboral do Partido Popular. Desde logo, BNG está donde sempre estivo, que hai que recuperar esos dereitos e nos vamos a traballar para que iso sexa posible e iso require tamén decir a verdade e vemos que se presenta con moita propaganda un Real Decreto que na práctica deixa intacta esa reforma laboral do Partido Popular que tantos dereitos roubou e estamos nun momento no que o que non vale é conformarse co listón tan baixo que puxo o Goberno, sino poñer o listón onde se comprometeu coa cidadanía, que era precisamente nesa derrogación da reforma laboral. Eu, por a miña parte, pois deixo aquí a intervención e se queredes facernos unha pregunta, calquera dos que estamos aquí, pois estamos a vosa disposición. Bueno, pois se non hai preguntas, moitas grazas e moi bo día.